tibera que ser maior e é certo que todavía existen moitísimas situacións de pobreza na nosa cidade e, e que entre todos temos que sumar e, e é o que estamos intentando facer de feito, eu creo que nestos dous anos as relacións e incluso os propios pagos en moita situación leva mellorado moito tamén con respecto que Caritas e tratamos de colaborar e agradecer a Caritas ese magnífico traballo que fai e que eu sempre digo non é algo novedoso, eu sempre digo que moitas e que moitas veces deberíamos de estar dando grazas todos os días porque hai certas entidades que fan un traballo que probablemente, que probablemente non, que terían que desenvolver as propias administracións e que fan e que chegan a donde as administracións moitas veces non chegan. E por iso hai que agradecer a Caritas ese magnífico traballo e nos intentar dentro do posible tratar de buscar solucións e é o que estamos intentando facer con distintas medidas desde o plan de alugueiros de vivendas para persoas en risco de a outras eh, tantas e tantas que pusemos en marcha nestos últimos dous anos.